Os González e os Peña comenzaron a súa convivencia en 1906 con boa disposición e levábanse moi ben. Ca outra familia por ahora moi ben, estamos compartindo as cousas e tal, todas, os alimentos, por ahora estamos nunha relación moi boa ca outra familia. Votación. Votos a favor do alcalde de barrio. Eres a maioría, meu, alcalde de barrio. Mais traballo ainda. Comían xuntos e axudábanse entre eles, pero iso só foi os primeiros días, porque as cousas cambiaron pronto. Eu quero me levar ben igual e ter boa relación, todo ben, pero case prefiero eu organizarme na miña casa sola. As familias non foron quen de colaborar como a veciños, a pesar de que as circunstancias os obrigaban a convivir porta con porta. Ides tragar as cabras? Vimos a xudar as cuadras. Non vos a xudar Como que irades, pero aí xa están dous refos e ainda sobre un que está ali. Nós viñemos botarvos a man, pero di que non que falta, non. Non, que será o que entre os tres, aí xa tendestimos un pouco os animales, xa ben así. Eso non se vai fácil, non? En principio non, gracias. Pues venga, vamos leválos. Eles, se non necesitan, pois. Está ben. Claro, eu quedei pensando que o fixeron como estaban as cámaras, claro que fixeron, non, vamos a facer aquí e tal, porque é moi clásico neles, non, de facerse moi tal cando están as cámaras, vamos facer aquí e facer ali, pero bueno, eu que sei, en fin. Non veu toda a familia, non sei para que facía falta toda a familia para axudarnos, a verdad, para mí que foi unha actuación diante da cámara, sei o que queres que che diga, e punto. Tanto uns como outros acusáronse en varias ocasións de representar papéis estudados diante das cámaras. Cando estaban facendo queixo, foi Carlos ali e facelle as cuchilladas a Sara. Díxesme probar, díxesme... Fixáchelo ti, non? Claro, tasos. Tasos. Vai a dar un coscorrón. Barri, sempre do dona fa costa soso. Pero todos aseguraban ser os máis sinceros e naturais. Xa tampouco é o meu carácter que teña que chegar a facer grábame a min, que peira, vou facer o queixo, Non, é unha... parece unha tontería, unha gilipollez. Non son así, non me gustaría aparecer así na televisión, facendo mono. Eu son como son e punto. Non somos sempre iguales. Está a cámara, o estás ti, está a cámara diante, e somos dunha maneira, e cando marcha seguimos sendo da mesma maneira sempre. O certo é que todos os concursantes tiñan moi en conta que estaban sendo gravados. Un día o equipo presentouse por sorpresa nas casas e... Non atrae a Sonia. O que che pedín? 2 horas na outra xa non podía máis. Todos querían o seu minuto de gloria, e mesmo protestaban se consideraban que as cámaras non os gravaban dabondo. Ao final vexo que a maior parte da grabación son na casa de abaixo, porque claro, esperan a que veñan as cámaras para facer as cousas. Mañán teremos que limpar as cortes por quinta vez, pero bueno, eso non se vai gravar, sabes? O máis seguro. Sería posible que nos derades unha cámara como estas pequenas para poder gravarnos despois de que volvades calquera cousa que pasara? El todo onde lle convén e todo onde lle enfoque para quedar por riba. Porque para min é que é un artista pero zorrengue. Non sei se queredes gravarme na horta, que nunca me gravaste regando. A relación entre os Peña e os González foi empeorando a medida que avanzaban as semanas. Un dos momentos máis difíciles foi esta discusión que empezou cando os González criticaban a Carlos e Carlos oímos. Os arriba non vamos para nada, as cosas necesarias. Aquí están vindo todo o tempo para que? Para mirar. Ahora, mirar a ver que estamos facendo ou a ver onde temos as cosas ou a ver como facemos. Non é así. Son peores, cabrones, que ainda desmonte, son peores, Valera. Mira, velo. Está poñendo a orella, xa, ves como me escoitou? Víctor, que Xa, que te escoitei, ala, con sordo, ou que? Ala. Nós non fomos á túa casa. Non vamos ali a espiar, nin a... Cando estamos vendo as cámaras. Ves, dixo no baixinho, xa o escoitou. Caso normal, non falta. Ves, caso normal, xa faltando, caso normal. Eu non che falto a ti. Que normal do caralho. Vamos, xa está. E non tens que faltar a ninguén.
Pois eu tampouco. Eu a ti non te faltei, Me insultou. Eu a ti non te faltei. Me Te insultou. insultei, tranquiliño. Eres un listo. Que bueno. Me insultou, eres normal. Ti que dixen baixo xa o escoitou. Eso quere decir que non estabas dicindo nada vos de min. Va a ter medo de que te escoite, papá. Mira, ese é o Carlos, de verdad. Mira, aí do Mira grabado. como reacciona simplemente por un detalle de merda. Xa, su normal, que estás, su normal. Cuidado que volvo outra vez. Pero non só apareceron crises entre os González e os Peña, tamén as houbo entre membros da mesma familia. ¿Qué hacías la Julia? ¿Mandamos papá ir? Sí. Sí, Pues sí. como hacías estar ali mirando, me podías quedar na casa. Estou un pouco cabreada con vos non, con meu irmán, porque, bueno, todas as culpas son para mí, supoño que estamos todos moi susceptibles. O matrimonio de Margarita e José pasou por algún mal momento. Porque, pois xa comí un pesego. A ver se non hai problema. Comeu un pixego? Pois sí, botou aí a pedra para fora. Oh, Non, é que saca. nada, a policía, a vaca presa. Dixo o veterinario que non comerá nada entero redondo. Comeu ali do mazás que lle tiña os toxido dalle mazás a vaca ni pasou nada. Deixa que Dille dous ou tres mazás así na man eu. Deixa que os zampe, que estes en total non nos imos comer. Non é por eso. Pues... É porque lle pode facer daño a vaca. Pode se escanar. Pois sí, o mellor tamén. Dixo o Enrique. Pois sí. Que fan as outras? As outras están ali. Bueno, pois o que fagan a ti non te importa que fagan os outros. Leva la paca porque se está. Tranquila, señora autoridade, tranquila. Que tamén teño que ter algunha Xa está. autoridade. Carlos e Sara tamén tiveron unha crise. Foi cando ela pasou un par de días nunha casa rural e tivo a ocasión de recibir unha masaxe terapéutica que Carlos non entendeu. Non se me ocurriría ir a levar a unha rapaza que me dera un masaje a unha habitación de hotel. Porque eu eso non o vexo normal. Eu se quero levar un masaje, vou a un centro especializado en... non sei como se chama eso, pero en dar masajes, en tal, e dou un masaje, pois bueno, dou un masaje en un centro especializado. Pero non vou nin a un hotel, nin levo unha chica a un hotel a que me dé un masaje, nin vou ao bordeles o que haxe ou o que haxe por aí. Ti sabes que pasou algo na habitación? Pois eu tampouco. Claro. Eu confío, Silver, tamén confía, ela a min a máis non me deixa. Como di o refrán? Como di o refrán? La ocasión hizo a... El ladrón. No. Pero es que está pasando, Sí. No vamos a entrar en polémicas ahora aquí. Pero estás pasando, ¿vale? Non me gustaría nada que a min se me vira agarrando dos cornos da vaca e despois se falara de que a muller estuvo con un masajista no hotel. Pero todas as dificultades se foron superando. Atención, 1, 2, 3. Con dinero, sin dinero, hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. No tengo trono ni reina, ni nadie que me comprenda, pero sigo siendo el rey. Os únicos que nunca tiveron enfrontamentos foron os máis pequenos. Deron unha verdadeira lección de boa veciñanza e nunca tiveron problemas. Salvo quizáis algún pequeno accidente. Marcos e Lisette foron, sen dúbida, os que mellor o pasaron na casa de 1906. Pues
está disfrutando moito con todos os animales, todo o día xogando con eles, dándole de comer, xa lle ten nombres e todo. O sea, estáse volvendo uns auténticos campesinos junior. Dentro de pouco xa levan a vaca os dous. O programa decidiu recompensar o estupendo comportamento dos nenos con algunhas sorpresas para eles. Ahora, as mulleres a un lado, síguese mantendo, síguese mantendo. Vamos, vamos. ¿Qué será? ¡Mi madre! Muy bien, campeón. ¡Qué bonito! Ahora ya no te hace falta de andar con esta. Mira, xa temos que comer eso. A casa hai que beber. Rus, chamámoslle Rus. Rus. Pero a calma non duraba moito no concurso. Se as cousas estaban mal entre as familias, puxéronse aínda peor cando Sara fixo estas declaracións. Eu tardo moito en enfadarme, pero cando me enfado tamén me enfado, Pero, bueno, eu tampouco vexo lógico que vayas a casa da vecina e veñas con naranxas e con plátanos. Porque eu estar colgando a roupa e o ir a Martín arriba falando cos veciños, entendes? Chamándolle tal e todo. Porque Carlos prometeu que iba a calar a boca, pero eu non prometín nada. O programa levou os González á Carballeira e foinos interrogando un a un para saber se era certo que fixeran trampa. A súa primeira reacción foi negalo. No, trampa ninguna, que eu sepa, ninguna. No, que eu recorde, no. No, estás me acojonando, pero no. Home, non sei se algunha vez se comentou de que había unha vecilla aí, que non sei que, algunha historia, pero non sei se tiveron tratos como para andar con comidas. Mentres na casa dos Peña, Carlos contaba todo o que sabía sobre os seus veciños. Podemos pedir moitas cousas e despois xa lle dixen que viñamos por aquí ao final e tal, non? Dixen eu, mira, Víctor, estamos empezando e a min non me interesa entrar en esas cousas. O único que fixen foi, como vin a aquela señora de arriba e tal, non? Pois veunos falar, ela primeiro un día, estábamos eu, Martín e Lorenzo ali e nada, o único que collín foi que lle dixen que non tiñamos fruita ni nada e tal, entonces pola tarde fomos a polas ovellas e apareciume con uns plátanos e unhas mazáns. Que nos donos, e nos comemos. Donos dos plátanos e dúas naranxas ou unha cosa así. Un plato de naranxa sería. Non houbo máis. Hai máis cousas. Ao mellor poden ser unhas galletas. Ti vixerme a min comer galletas? Os queixo e galletas. Ai, queixo creo que non, Galletas sí, pero queixo non. Eu non sei, se o comeron eles e a min non mo deron. Hai máis aí? Como que? Nos trouxemos champú e suavizante. Ela trouxe champú e suavizante, eu só trouxe champú que tiña ali. Eu trouxe champú e caramelos. Así que eu tamén fixen trampa. Os Peña tamén confesaron que fixeran trampas e que meteran na casa xampús e outras cousas da actualidade. As dúas familias tiveron que entregar todo o que agocharan. Pero podían nos devolver o bote. Sí, bueno. Enseña la crema suavizante para que se besa o que. Aí, eso. Llevan este sitio verde. Un mecheiro. A mí llevan un xacal. Si, a tua crema está ali. E o do arte. Ese non ten nada para tirar. Bueno, boto cheiro. Non tenemos nada máis. Nada máis. Vivir en 1906 non foi doado. Supuxo un enorme esforzo para as dúas familias. Pero superaron o desafío. Tanto os González como os Peña foron gañadores neste reto de viaxar no tempo e vivir na Galicia dos nosos avós.
foi sobre todo unha experiencia valiosa e apaixonante, chea de bons momentos. El que se non me lanza, cagallos. Sabe ben? Sua que te sola. Un trigo que non se deixaba apañar. Houve momentos malos, e tamén houve moitos moi bonitos, moi bons. Gustoume o recuerdo que me dou da miña niñez, non? Aquí un dos, eso non é. Foi un reto, así, unha especie de reto. Pois sí, eu pensaba que non, pero atopo unha certa nostalgia das algunhas cousas. E sabendo que sei, repetiría. Cando vamos a rodar?